O punto 10, aprobación, se proceda a modificación do anexo do convenio colectivo do persoal ao servicio do Concello. Ten a palabra a señora Moedo. Bueno, traemos aquí, despois de que se levase a cabo a Mesa Xeral de Negociación cos representantes sindicais, traemos aquí cos informes favorables, tanto a secretaria como o informe do interventor, a aprobación da modificación do anexo do convenio colectivo do persoal ao servicio do Concello relativo á valoración pola realización de servicios extraordinarios fora da xornada habitual de traballo do persoal laboral e funcionario ao servicio do Concello de Redondela. O que se trata con esta modificación é de regular de xeito adecuado pois de determinadas cuestións en horarios determinados que non estaban contemplados no antigo convenio e que agora sí se contemplan, entre outras cousas, demandados polos propios sindicatos que nos pedían esta modificación porque evidentemente hai momentos determinados onde teñen que prestar servicios ben extraordinarios ou por urxencias e emerxencias do momento e que non se contemplaban e así se distinguen dependendo da franxa horaria na que se faga esa hora extra o importe correspondente de aboamento desa hora extra. É dicir que se a hora extra está traballada entre as 8 e as 22 horas, terá o valor dunha hora normal incrementada no 50%, é dicir, cada hora traballada dentro tal horario terá o valor de hora e media. Hora extra traballada entre as 22 horas e as 8 horas do día seguinte terá un valor dunha hora normal incrementada no 100%, é dicir, cada hora traballada dentro de tal horario terá o valor de 2 horas. A hora extra traballada en sábados non laborais, domingos e festivos terá o valor dunha hora normal incrementada no 100%, é dicir, cada hora traballada dentro de tal horario terá o valor de 2 horas. E 4, cada hora traballada nos seguintes períodos terá o valor dunha hora normal incrementada no 200%, é dicir, cada hora traballada terá o valor de 3 horas. Isto se dará cando sexa sábados, domingos e festivos dende as 12 da noite dese día ata as 8 horas do día seguinte. Os días 1 e 6 de xaneiro, o martes de entroido no caso de que se celebre, xoves e domingo da coca, domingo do entroido do verán no caso de que se celebre, o 24, 25 e 31 de decembro por ser datas especiais que cando teñen que estar traballando, pois evidentemente requiren dunha gratificación extraordinaria. Tamén se contempla que o número máximo de horas que se retribuirán con este valor será de 8 horas mensuais por traballador. As horas que excedan deste máximo serán retribuídas de acordo co estipulado nos apartados anteriores. En principio, nada máis. Moitísimas gracias, señor Fojo. Señor González. Ben, pois, esta proposta que se trae no seu caso a aprobación, pois, dentro do Bloque Nacionalista Galego queríamos facer algunhas especificacións, en tanto en canto que nós, como organización, estamos en contra das remuneracións extraordinarias, das horas extras, etc., como principio ideolóxico, porque eso sempre vai en contra da creación de emprego digno e de calidade. Que pasa? Que, bueno, neste caso en concreto, os sindicatos do Concello de Redondela fan unha demanda laboral que a nos parece lóxica, porque estamos falando sobre todo de determinados corpos que non se pode prever pois en que circunstancias ou en que momentos pois teñen que prestar determinados servicios de emerxencia, nomeadamente o tema da policía local. Agora, coa salvedade de que isto se pode convertir en norma e hai certo deje ou certa tendencia do equipo de goberno a crear horas extraordinarias por servicios de outros corpos que, bueno, que nós non estamos completamente de acordo. Que pasa? Que o Partido Popular outra vez redunda na calidade dos servicios prestados. Por qué? Porque hai unha lei a nivel estatal que eles crearon que impide que os concellos contraten a máis persoal e que, bueno, sobre todo o que prima é a contratación de empresas e privatización de servicios, que tamén estamos vendo en Redondela, non? Entonces, como queríamos deixar claro esa salvedade, que en principio non estamos en contra das horas extraordinarias, pero neste caso en concreto hai unha demanda sindical que nos parece lóxica porque hai que remunerar a estos traballadores, neste caso, nomeadamente a Policía Local, pois é un tema que vamos a apoiar, pero que tamén vamos a facerlle seguimento a que outro tipo de horas extraordinarias están facendo noutros áreas de traballo e a ver a que intereses están a servir.
nada máis. Se estrena bien hoy. Bueno, que ven o lobo, que ven o lobo, que ven o lobo. Algún día ha de chegar, Seguimos aprobando polo mesmo sistema, non? Horas extras. Isto, claro, ninguén se vai a opoñer. Ninguén se vai a opoñer. Razoable. Pero esta é como a modificación esa da Constitución, non? Que se acorda cambiar aquilo que toca naquele momento e non se toca todo o demais. No pleno de setembro de 2015, xa falamos do tema das horas extras, se aprobou por unanimidade a creación precisamente dunha mesa para falar do tema da problemática das horas extras. No pleno do mes pasado, cando preguntamos pola moción, a señora Amoedo nos dice que, entre outras cousas, se confeccionan listados para controlar os servicios extraordinarios. A verdad que a reiteración, si con ler os reparos do servizo de intervención respecto das nóminas de todos os meses, de todos os anos azuis que levamos, vamos a coller, para non ser reiterativos, co que xa comentamos nesa moción no seu día, e para non citar tropecentas mil repeticións, non? En maio, se reflicten textual, se reflicten actuacións feitas por empregados fora da súa xornada, cando se solicita asistencia de crédito, que por outra banda solicítase despois de terse realizadas. Se recollen certas cuestións. Menciona tamén o feito de que son reiteradas, que todo leva a indicar que non se solicita a existencia de crédito previamente á realización da hora extra ou traballo fora da xornada laboral, e que ditas horas se realizan cunha desatención e indiferencia, como reiteradamente ven advertindo esta intervención. En resumen, e para finalizar, acaba dicindo que dá a impresión de que está bastante descoordinado, de que non hai control de ningún tipo. En abril teria que volverlle a ler o mesmo, dicirlle o mesmo, para que en xuño, precisamente no mes en que vostede dixo que existían listados, vamos a añadir algunha cousa, aparte deses traballos de horas extraordinarias, non? De outro persoal que non é precisamente o que con certa asiduidade requiere de horas extras, é como cousas como ir a facer a ITV, podas, festa, limpeza, mantemento de vehículos, pero que dase o caso dunha acumulación de horas extraordinarias francamente casi sospeitoso de non ser legais, non? Caso dun empregado que nun día traballou 14,5 horas. 14,5 máis 12 son 26. Está un pouco complicado ter as 12 horas de descanso. Pero que nun plazo de 5 días traballou 49,50 horas. Outro, un día fixo 14 horas extras, en un prazo de 5 días traballou 59,60. A ver, independentemente de que parece ser que só contan con nós cando aparecen dificultades, con nós me refiro coa oposición, cando hai dificultades ou desacordos, ou neste caso, pois creo que poderíamos, xa que levan negociando, porque isto levan negociando, como vostede dice, xa fai un tempo, non? Na exposición, pois non estaría de máis que estivéramos algún representante da oposición nesa historia, e non modificar simplemente o coste das horas extras. É dicir, nós o que entendemos é que teñen unha moción aprobada por unanimidade, non é desas que se aproban co seu voto en contra, pero como son competencia da alcaldía, non se cumplen. Esta é por unanimidade, vostedes tamén a votaron a favor. Entonces, a hora de falar deso,
teríamos que falar tamén de algunhas outras cousas que ocurren coas horas extras. Vaya rematando. Con esa focalización en determinados servicios, en determinadas persoas, etc. Moitas gracias. Señor Cabaleiro, boas tardes. Boas tardes, señor alcalde. Tardes, noites. Boas noites. De día. Ben, neste punto que hoxe estamos a Por tratar... favor, micrófono. Sí, neste punto que hoxe estamos a tratar, sabemos que para regular adecuadamente as horas extras, pois, desde a tratarse dunha administración, pois que é moito máis sinxelo incluso que se se tratara dunha empresa privada. É dicir, o que pasa é que hai que facer unha planificación previa e vaya por adiante que o Partido Socialista pois non vai a defender que se fagan horas extras por facer e vai a ter un control sobre o gasto, sobre este gasto, porque o pagamos todos os ciudadanos, non? Pois, como dixen, isto pasa na administración, pasa nos casos da administración local onde hai personal laboral, personal funcionario, fixos discontinuos, e non sei se algún personal estatutario por aí. Por eso, que cando se dan estes casos de negociación, como coxe teremos aquí o Grupo Socialista, sensibilízase para que ambas partes saian beneficiadas, tendo un especial cuidado coa clase traballadora, non? Para que non poidan ver mermados os seus dereitos. Aquí o que se trata é de crear unhas condicións para que os dereitos dos traballadores sexan adecuados ao seu traballo e que revistan en beneficio de todos os ciudadanos. Claro, isto debería ser apoiado se tuviéramos unha RPT perfecta, adecuada, e iso, pero no caso de Redondela, pois, neste caso de RPT, pois é un pouco discutible tamén, non? E aplaudimos, por suposto, que se equiparen os dereitos dos funcionarios laborales. Estas son conquistas sociales semellantes e para nós é un avance, non? O PSDG de Redondela pois satisface este acordo adoptado na mesa de negociación do 12/6, creo que foi, do 2017, este mes pasado, e consideramos que a paz social coas forzas vivas dos traballadores beneficia a todos, pero hai que ter un control sobre estas horas. É dicir, o señor alcalde é probablemente máis fácil chegar a acordos cos sindicatos e besarles o mano, porque, claro, como é un goberno con sentido de minoría, pois pode actuar así, non? Ainda que desconfiamos deste goberno porque dudamos que teñan claro cando se teñen e cando non que realizar servicios especiales fora da xornada ordinaria. Esta modificación, que, como xa podemos comprobar, só afecta ao anexo do convenio colectivo do personal do Concello, é o resultado dunha certa vontade negociadora en canto á remuneración por realizar servicios extraordinarios e, por eso, non pode establecerse un carácter habitual e continuado da realización das horas extras como no caso de Redondela se viña facendo. As horas extras deben ser o resultado dunha execución puntual donde, por circunstancias ou eventos sobrevidos que ocurren nun momento dado, non teñan carácter estable e haxa que acometelos. É aquí onde dudamos do actual goberno, do goberno popular, pois probablemente non sean quen de mellorar os métodos de organización do seu traballo que permitan enmarcar a realización de servicios fora da xornada en situacións excepcionais e eventuais, e non como a base de improvisacións con situacións improvisando sempre, non? Como están a facer algúns concelleiros. Vos acordades tamén cando preguntábamos fai un tempo se tiñen algún cronograma das obras que se iban a facer en Redondela e naquele momento pois nos dixo que non había cronograma, que se facían según o criterio do goberno, pois vale, pois así nos vai tamén, non? Quero dicir con isto que vamos a ver, que as horas extras deben ser as xustas e as necesarias. As xustas e as necesarias. E eu quería facerlle unha pregunta a voceiro do Partido Popular, a ver se me pode decir, porque, claro, aquí só estamos falando de remuneración económica, pero quixera saber se tamén manexan algunha situación, algún cálculo matemático donde algún empregado que, por necesidade, tuvo que facer horas extras, se pode cambiar tempo por tempo. É dicir, o tempo que traballou en horas extras se o pode permitir por descanso, pois para conciliar coa súa familia ou non, non? Por momento nada máis. Gracias, alcalde. Bueno. Señor González, está vostede en contra, pero logo resulta que o vai apoiar. Por qué? Porque evidentemente
non quere vostede quedar mal cos sindicatos. A realidade é que o seu criterio non sirve para nada, porque vostede ten un criterio, pero bueno, vou a votar a favor porque que senón os sindicatos, en fin. O señor Darriba, mire, efectivamente, hubo unha moción que se aprobou e, de feito, desa moción se fixeron cousas. Entre elas, unha mesa de negociación onde estaban os partidos políticos e onde eu asistín polo menos a 4 ou 5 reunións desas, onde se falaba cos sindicatos sobre as cuestión das horas extras, sobre como se tiñan que estudiar, sobre a cuestión de como, de que forma, de que xeito, é dicir, esas xuntanzas as tivemos, Sí, esas xuntanzas as tivemos. Mire, voulle decir ademais, Esas xuntanzas eran no entorno da RPT. Non, esta é unha mesa de negociación distinta. No, pero as que fixemos últimamente, perdón, alcalde. Da RPT. As que fixemos últimamente cos sindicatos estaban os sindicatos. Da RPT. Bueno, pues, a ver, para aclarar. Perdón. Na mesa de negociación onde se pechou este acordo, estaban os sindicatos e os representantes do goberno. Eso non quere decir que nas xuntanzas da RPT non se fala... Escoíteme. Se falaron de moitos temas. Da RPT, non formalmente, pois posiblemente. Perdón? No, a ver, vamos a ver. Informalmente ou formalmente, como que irades. A ver, señor Crespo, yo no estoy entrando en el debate, estoy informando, precisamente, argumentando a un tema que o señor de arriba estaba dicindo que non era na mesa de negociación, estaban os sindicatos e o equipo de goberno. O resto se falou, sí, se pudo falar de moitos temas relacionados con, incluso con roupa, con mil historias, no entorno de, xa que estaban reunidos os sindicatos na xuntanza da RPT, se falou de moitos máis temas. Señora Amoedo, empezamos outra vez, porque senón... No, da igual, desconteme o tempo, non me importa, non teño problema ningún. Visto, da igual. Vou decir claramente que nunha xuntanza na que eu estiven, sería sobre RPT, pero me da igual, se falou de horas extras. Estaban os grupos políticos, punto. E iso eu o teño claro. O sea, que teño moi boa memoria, non me suelo esquecer. Ben. Entón, decir, señora Laiñón, a pena que non teña vostede non sexa vostede concelleira. Señora Amoedo. Voto de falta mulleres no grupo de AER, sinceramente. Sinceramente, voto de menos. Voto de menos mulleres no grupo de AER. É unha pena que renunciaran vostedes. É unha pena que renunciaran vostedes, as mulleres. Señores del público, por favor, manteñan a compostura. Señores del público, non sei quen está a falar. Por favor, deixen intervir aos voceiros. Señora Amoedo, ten a palabra, xa non sei cantos segundos van. O que vou a decir respecto a este tema é que é unha proposta que está consensuada cos sindicatos e que, señor Cabaleiro, por suposto que todos os traballadores que queren compensar horas feitas de máis con descanso non teñen un inconvinte, pero a realidade é que a maioría o que queren é a gratificación, que, bueno, pois está no seu dereito e nós os escoitamos e o levamos a cabo. Me fala vostede de que este RPT, pois non habendo ningunha, a que temos é boa. A realidade é que non habendo ningunha, que non había, con tanto que vostede defende, falan de que defenden os dereitos dos funcionarios e do personal laboral do Concello, pois a realidade é que vostedes non había RPT. Decir que este goberno trae aquí este acordo, un acordo que está aprobado polos sindicatos, creemos que é bo, que se reflexa, se cambia, se modifica para reflexar unha realidade, e como comprenderán vostedes, señor Darriba, pois sí que esas horas extras está ben facelas en cuestións como mantementos dos vehículos, para non ter que comprar outros novos, pois por suposto, porque como di o señor González, para poder botar pichi durante a semana, o sábado hai que facer o mantemento dos vehículos. Esa é a realidade. Hai que leválos a ITV, hai que lavalos, é dicir, hai que facer un mantemento para que os vehículos estén de acordo e estén ben para seguir traballando con eles. Esa é a realidade. Entón, as horas extras que fan os traballadores do Concello son porque son necesarias. A realidade, como ben decía o señor González, hai unha lei a nivel estatal que nos permite contratar máis persoal e en vez de privatizar
en vez de privatizar, pois fan horas extras os funcionarios que as piden e as queren facer. Esa é a realidade. Entón, nos abogamos por isto, eles queren, estamos todos de acordo. Hai un listado, se non se apuntan outros ao listado, pois os que están no listado son os que fan as horas extras. Igual vostede, señor de Arriba, cando fala de que hai funcionarios que fan máis horas das que ten o día, ao mellor que estamos falando de horas dobres, entón, ao mellor por iso non lle dá conta nese sentido. Entón, decir que é un acordo cos sindicatos, este o comezo, a modificación do convenio, vai a exposición pública e logo verá a aprobación definitiva. Moitas gracias. En principio, nada máis. Señor Fojo, ten a palabra. Señor González, ten a palabra. Bueno, intervén continuamente o alcalde de Redondela de xeito irregular e neste último caso, para cortarlle a palabra a unha persona, a un vocero do equipo de goberno que estaba mentindo e cando non minte fala con ignorancia, é un ignorante. Entonces eu non sei que é peor, que minta ou que sexa ignorante, porque estaba metendo a gamba hasta o final. Por favor, me gustaría que os termos de respeto se mantiveran. Vamos a ver, no non é a dicionario primeira vengo que é vez, ignorante, señor que non sabe González, dos temas. Eu creo non é a primeira vez, señor González, creo que fai un problema que as comentarios mulleres do Partido persona, Popular, a señor persoas do González. Partido Popular. Non me vai a dar vostedes Señor- leccións señora- sabindo que é o señora machismo, Moedo. que é un termo que o Partido Popular deturpa continuamente. Detrás do tema do machismo hai moito sufrimento que vostedes non saben nin por asomo que supón. Señor González, Que pasa que vostedes primeiro estuveron en conta de loitar contra o machismo e agora o asumen un... Señor González. Señor González. Señor González. Señor González. Micro, espera un momentiño. Cíñase. Non, señor González, por favor. Cíñase ao tema de debate e, por favor, deixe de facer comentarios peyorativos de compañeros que están no pleno. Sí, adxetivo peyorativo. Vale. Señor González, por favor, señor do público, manteña as formas. No tema señor dos González. sindicatos, home, Adiante. aos traballadores do Concello de Redondela ben merecido teñen, todos, porque aturar a este equipo de goberno durante 6 anos, despois de ser un equipo de goberno que tuvo unha capacidade, unha habilidade moi grande, foi meterlle o medo a funcionarios, meterlle o medo no corpo a traballadores e traballadoras do Concello con amenazas claras, outras veces veladas, e iso conseguiu no Partido Popular en moi pouco tempo, non é de agora. Entón agora que isto se compense algúns traballadores que teñen que facer horas extras por culpa desta lei do Partido Popular, que é o Partido Popular que onte, e que falando do piche e do chepapote, ven a colación o tema do presidente que estuvo onte declarando diante dun xuiz, que é un espectáculo bochornoso a nivel mundial, Vos metedes Señor máis co tema de González, Venezuela ciñase. e non vedes para os temas da casa, pero bueno, Moi ben. así vos vai tamén, non? E así lle vai ao resto do Estado, pero bueno. Entón, para nós, o tema do acordo sindical nos parece importante. Agora, nós que tamén apostamos pola defensa das clases traballadoras, consideramos como principio, e iso ten afundido a moitas empresas, que as horas extras acaban coa contratación laboral. No caso do Concello de Redondela, hai horas extras que hai que recoñecer, e hai, por certo, ningún sindicato se reuniu con este concellero para explicarlle esta situación, que nos parece lóxica, e por eso lle vamos a dar o apoio, nada máis. Moitas gracias, señor de Arriba, ten a palabra. Non vai o micro, empezamos outra vez, veña. Non vai. Espera. Ahora. Está vermello, non lle toquedes máis. Se está vermello, tocarlle arriba. Así. É un tema de orientación. Vale. Adiante. Falta de costume. A ver, eu cando falo das horas, señora Moedo, en realidade estaba lendo un informe de intervención. O sea, non estaba opinando, non era unha opinión, era un dato, non? Hai algo que se me quedou antes atrás,
E tamén quero mencionar, cando veñen nas horas extras, non? Porque vostede dixo algo moi acertado antes, que vostedes fan unha gran xestión de recadación. Home, non está mal. Axustaron bastante o que propoñían recadar co que recadan. E iso é certo, iso é unha cousa que os caracteriza. Eu creo que incluso a nivel de Estado é unha cousa que fan bastante ben, recadar. Pero mire, outra das cousas que se menciona nos informes de intervención, vamos a falar do tema do gasto, de como gastamos, non? E dice, se están a pagar asistencias a xuizos por parte da Policía Municipal. E non é necesario, se poden reclamar esas asistencias. E as estamos pagando nós, o Concello. Esos son gastos. Tamén se aforran no gasto, non? Non só é cuestión de recadar ben e moito. No gasto tamén se poden facer cousas. Fixeron mesas, falaron, eso non é o mesmo que cumplir a norma. Me alegro de que por primeira vez, creo que por primeira vez, o señor alcalde interrumpa a súa voceira e non sei se é só para interrumpir os demais. O que vostede dice do descanso que está contemplado no convenio colectivo e dice precisamente que debe ser preferente o cambio. Mire, eu desto, como conclusión, é un pouco reiterativo, pero me gustaría que quedaran claras, non? Este é un tema que ven para ser aprobado en pleno. Ven para ser aprobado en pleno e votamos en falta precisamente que non se nos chamara. O reitero. Reitero que facemos unha modificación do convenio colectivo e precisamente desa mesa que vostede menciona que non existiu tal e que se aleva un tempo, porque, claro, desde o 2015 pasou un tempo para que puderamos falar de todo este tema, se fai unha modificación puntual e non se atende a cuestión xeral do que está a pasar, non? A adxudicación personal é legal, porque vostedes moitas veces dicen son legais. Sí, eu creo que hai algún funcionario que algún mes cobra máis que o alcalde e que o interventor xuntos. Pero que, efectivamente, nos informes, tanto o informe de intervención como de Secretaría dice que o que dice a lei, aparte das 12 horas de descanso, fala do montante global do orzamento do Concello. Vaya rematando, señor Darriba. E hai unha cousa que a mí me parece fundamental, non? E é que as horas extraordinarias teñen que ser extraordinarias. Cando son habituais, deixan de ser extraordinarias. E hai moitas horas extraordinarias habituais e reiterativas. Moi ben, señor Darriba, moitas gracias. Señor Cabaleiro. No. Micro. Ahora sí. Decía antes que, a pesar de apoiar, por suposto, esta modificación do anexo do convenio, desconfiábamos do goberno. Como non vamos a desconfiar? Si a señora voceira do Partido Popular puxe un exemplo clarísimo donde ela invertiría horas extras. É dicir, home, por Dios, non fala usted así, é dicir, as horas extras, está moi claro cal é o concepto, e xa non vou a ser máis reiterativo, porque os demais membros da oposición tamén así o recalcaron, é dicir, son para cuestións moi puntuales donde é necesario abordar unha eventualidade que hai que acometelas sexa como sexa, pero non para gastalas a criterio de un goberno donde esa actividade se pode facer pois programando, a deixarse de improvisacións e ordenando o traballo. O que pasa é que hai concelleiros dese grupo que suplantan o traballo dos técnicos, en moitos casos, e se poñen a dirixir obras cando non son capataces de nada. É que non son capaces, é que non son capaces. E así nos veñen as consecuencias, entende? Entón, deixe usted de poñer un exemplo como ese porque me parece un absurdo, señora Moedo. E, por suposto, as horas extras, non estamos en contra de que se fagan horas extras porque pedimos un traballo de calidade. Un traballo de calidade, onde se fomente un puesto de traballo de calidade, onde unha familia poida vivir a conta dun traballo digno. Pero isto tamén é unha consecuencia da reforma laboral do Partido Popular. E así estamos. E falaba vostede de RPT. Dicen que a RPT de Redondela non veñan ustedes a presumir de nada porque é moi revisable. É moi revisable. E cando nas reunións de RPT se falaba de horas extras, o señor alcalde mandaba a parar. De eso non toca agora. Vale? Por lo tanto, non veñan ustedes agora aquí a presumir de que tedes unha gran RPT, porque antes non había un RPT, porque isto era un desastre, porque claro, todos os gobernos anteriores non fixeron nada, ustedes chegaron aquí e besaron el santo, teñen man de tal. E mire, vostedes
van a estar fiscalizados por o Partido Socialista en canto ao gasto este que traemos hoxe aquí, que é o gasto das horas extras. Por lo tanto, ordenen o seu traballo, ordenen as súas tarefas diarias e algúns concelleiros que se limiten á súa función política e deixen traballar os empregados e os técnicos. De momento nada máis. Vamos a votar a favor. No. Si cree vostede que hai algún tipo de acoso hacia os traballadores, non ten máis que denuncialo. Punto número 1. Punto número 2. Falar vostede da non capacidade dunha persoa para dirixir un equipo, debe vostede demostralo. Punto número 2. Punto número 3. Está máis que demostrado que os dous concelleiros de Vías e Obras que este goberno tivo, puxeron o nivel moi alto, non como estaba anteriormente, señor Cabaleiro, que se esquece vostede. Mire, voulle dicir, di vostede que ese RPT é moi revisable, por suposto, como todo, e de feito se fixo como un documento de base de traballo, porque que non había ningún. O Partido Socialista Obrero Español non tiña RPT en Redondela. Esa é a realidade. O Partido Socialista Obrero Español. Por si non entende. Entón, dicirlle ao señor González que non ten vostede criterio. Non ten criterio. Está en contra, pero achanta a orella cos sindicatos non vai a ser. Ben, decirlle respecto a que si se claresan ou non se claresan dúbidas, penso que é o normal, que si eu penso que teño que decir as cousas dun xeito, as digo. As digo. Eu teño claro ademais, mire, señor González, o problema que ten vostede, sabe vostede por que non falan os sindicatos con vostede? Porque vostede non fala con ninguén. Esa é a realidade. Esa é a realidade. Vostede non fala con ninguén e cando fala é para faltar o respeto. Entón, a realidade é que os sindicatos non se sinten nin representados nin identificados con vostede. E o ten que asumir. E polo que vexo co señor Fajo tampouco. Fojo tampouco, perdón, porque non dixo nada. Entón, tampouco. Nin ben, nin mal, Esa é a realidade. O señor de arriba, máis do mesmo, é dicir, as horas extraordinarias se fan porque hai servicios que se teñen que facer en momentos determinados. E di vostede que se fan habitualmente deixan de ser extraordinarias. Efectivamente, o dio interventor nos seus informes e todos o sabemos que é así, pero é que é irremediable que se todos os anos temos a festa do Choco, hai que facer horas extras porque hai que cumprir co servicio. Se todos os anos temos a festa do Corpus, é irremediable, tamén ten que haber horas extras. É dicir, que a realidade é que cando vostedes falan, eu estou calada, non interrumpo, cando eu falo, vostedes interrumpen. Lles molesta, a realidade é que as horas extras se fan porque se teñen que facer. Os traballadores están contentos con este acordo e a realidade é que a paz social, o Concello de Redondela chegou co goberno do Partido Popular. Os sindicatos están contentos. Están contentos con este goberno, nin medo, nin presión, nin ningún problema. Están contentos. Acordo por unanimidade. Esa é a realidade. Lles guste ou non, co Partido Popular. Moitas gracias, señora Moedo. Arriesgamos moito aí. Pasamos ao tema da votación. Votos en contra, non hai, abstencións. Ai, perdón. Mira, perdón. Votos en contra? Abstencións? A favor? Ben, pois queda aprobado. O punto 11 é a aprobación se procede á adhesión á Estrategia de Promoción da Saúde e Prevención no Sistema Nacional de Saúde. Ten a palabra a señora Moedo. Gracias, alcalde. Ben, désonos a posibilidade a través da Federación Española de Municipios de adherirnos á Estrategia de Promoción da Saúde e Prevención no Sistema Nacional de Saúde. Co cal, levouse a comisión, fíxose primeiro unha comunicación á propia Federación dicindo que nos queríamos adherir para poder concurrir a unhas axudas, a unha línea de axudas que veñen dadas por este organismo e que entendemos que
bueno, é unha maneira de poder contribuir a mellorar nos hábitos de saúde dentro da nosa poboación en Redondela. Dentro desta proposta de adhesión, o que se di que a Estratexia de Promoción da Saúde e Prevención no Sistema Nacional de Saúde persegue a promoción da saúde e a prevención co obxectivo de gañar anos de vida e boa saúde e libre de discapacidade. Esta estrategia propón o desenvolvemento progresivo de intervencións identificadas como boas prácticas e baseadas na evidencia científica. Están dirixidas a promocionar a saúde, previr as enfermidades, as lesións e a discapacidade, actuando de maneira integral durante todo o curso da vida sobre factores como a actividade física, a alimentación, o tabaco, o alcohol e o benestar emocional. Tendo en conta os contornos nos que vive a poboación e cunha vocación de universalidade das intervencións. As actuacións que se porán en marcha nunha primeira fase centrarase en facilitar unha información de calidade para que todas as persoas poidan desenvolver estilos de vida saudables, é dicir, recomendacións e apoio á cidadanía sobre como facer que os seus estilos de vida sexan máis saudables. A isto denomínase na estrategia como Consello Integral en Estilos de Vida Saudables. Segundo, facilitarase información e colaboración dos recursos sanitarios ou non dispoñibles na zona para promover estilos de vida máis saudables. Isto é o que se denomina vincular o Consello en estilos de vida aos recursos comunitarios. Deste xeito, coordínanse os recursos ofrecidos no contorno sanitario cos dispoñibles na comunidade e no contorno educativo. Focalizaránse estas accións na poboación infantil durante o embarazo e a lactancia e na poboación adulta. Para a poboación maior de 70 anos desenvolveránse plans de seguimento individualizado para a mellora da saúde e de prevención da fragilidade entendida como unha situación de maior vulnerabilidade e de risco para a discapacidade e dependencia nas persoas maiores. A finalidade é que a poboación maior manteña o maior nivel de autonomía o máximo de tempo posible. Está claro que o ámbito local considerase un contorno esencial para a estrategia e para gañar saúde no municipio. Os gobernos locais, ao ser os que estamos máis preto, evidentemente, dos cidadáns, pois creo que temos unha influencia directa na saúde da poboación traballando conxuntamente entre sectores e contando coa participación da cidadanía. Por iso, traemos a este pleno acordar a aprobación e adhesión á Estrategia de Promoción da Saúde e Prevención no Sistema Nacional de Saúde, segundo figura na guía para a implementación local da Estrategia de Promoción da Saúde e Prevención. 2. Realizar por parte do alcalde ou persoa en quen delegue unha declaración institucional ou presentación pública dirixida á cidadanía onde se publicite o compromiso municipal de adhesión á Estrategia da Promoción da Saúde e Prevención. Designar unha persoa coordinadora para a implementación local da estrategia. Avanzar na constitución dunha mesa intersectorial no municipio como instrumento de colaboración entre sectores para gañar saúde nun marco de saúde en todas as políticas. 5. Facilitar á poboación información dos recursos comunitarios dispoñibles para mellorar a saúde e a calidade de vida das persoas que forman parte da comunidade. 6. Realizar os trámites oportunos para adhesión formal á Estrategia de Promoción da Saúde e Prevención no Sistema Nacional de Saúde, dando traslado deste acordo ao Ministerio de Sanidade, Servicios Sociais e Igualdade e á Federación Española de Municipios e Provincias. Ese acordo, a proposta que traemos aquí, dentro do expediente aparece un cronograma de implementación local do que suporía este inicio, que creo que é un bo inicio para, pois co tempo ir cada vez integrando máis este tipo de información e de formación para a cidadanía respecto aos hábitos saudables. Nada máis de momento, gracias. Moitísimas gracias, señor Fojo. Bueno, decir que a nos esta axuda parecenos moi generalista e incluso propagandista. Incluso podría ser proposta perfectamente polo Corte Inglés que seguiría sendo igual de eficaz. Tanto dende a Xunta como dende o Estado deberían saber que ata un 80% da calidade da saúde ven dada polos determinantes sociais, xa sexan a pobreza, a ensinanza, a vivenda e o resto ven dado pola atención médica. O PP, en lugar de centrarse en aumentar os presupostos de sanidade, vexamos o exemplo de Redondela co tema da pediatría ou as prazas de médicos sin cubrir por vacacións, pois vanse a gastar os cartos en panfletillos. Nos vamos a votar a favor
porque nos parece ben fomentar que a xente teña hábitos saudables. Pero tamén nos gustaría que se aconselle as persoas sobre o tema da alimentación, que nos parece moi importante. E máis importante aínda, nos parece que non se descoiden os determinantes sociais da saúde. Nada máis. Moitísimas gracias. Señor González. Bueno, pois atopámonos con un tema que ten a ver coa saúde do conxunto da cidadanía e bueno, para non ser un tema moi sensible, o que pasa que aquí hai moitos componentes. O primeiro é a partida orzamentaria, que dá a impresión de que aquí van a ser centos de miles, estamos falando de 4.000 euros, dos cales o Concello pon 1.600 e vai a dar para ben pouco, non? A segunda cuestión é que aquí non hai unha administración que é o que ten as máximas competencias no tema da sanidade en Galiza, que é a Xunta de Galiza, que ademais é tamén do Partido Popular. E por que non aparece? Pois, bueno, haberá que pedirlle explicacións ao presidente da Xunta, Feijóo, por que non quere promover desde o ámbito nacional galego, porque claro, tamén é outra denominación así un pouco tal, programas deste tipo, non? Porque está moi ben fomentar e facer campañas, cousas que xa o equipo de goberno, se fora sensible, xa podía poñer en marcha antes, Pero, bueno, como decía, fomentar e facer campañas cando a dinámica é totalmente en contra os hábitos de consumo, os hábitos de vida, a contaminación a que estamos sometidos, etcétera, etcétera. Eso é tan potente, hai tantas industrias aí detrás, que isto todo son, pois, cantos ao sol, non? A nós nos gustaría, pois, por exemplo, que se valorara en Redondela pois a incidencia da contaminación do aeroporto ou das liñas de alta tensión. Eso sí que sería ambicioso para a saúde dos veciños e veciñas de Redondela. Aquí, bueno, sí, se recollen algunhas cuestións, pero tampouco cree a concelleira neste tema que hasta ten que ler o papeliño. Se o creera de verdade o defendía con argumentación, pero non, ten que lelo. Entón é que creen moi pouco, simplemente, bueno, é unha campaña que se queren adherir e pouco futuro vai a ter, non? No tema da sanidade, claro, o Concello ten moi poucas competencias, os centros de saúde, o personal dos centros de saúde, dos servicios sociais, etcétera, etcétera, pois son todo competencia da Xunta de Galicia. O Concello, como dicía, hai cuestións que pode desenvolver, poñer en marcha para mellorar a saúde dos veciños e veciñas, hábitos saudables que, bueno, pois afectan a todos as franxas de idade e a todo o noso xeito de vida, non? E sería un cambio moi ambicioso e moi radical e revolucionario. Isto é moi pouco ambicioso, non? Entonces, bueno, pois nos vemos moita oscuridade neste tema e, bueno, pois a ver que explicacións nos dá a concelleira, nada máis. Señor... Básicamente, o que estamos plantexando aquí é un acordo de pleno para adherirnos a unha estrategia para conseguir unha subvención, non? Bueno, clarísimo. Nos atopamos cunha situación de que, por exemplo, a semana pasada, unha comisión urxente de benestar social, do 20 po 21 a 2 da tarde, que polo que veso e se ve en todo o pleno, as urxencias para este tipo de comisións é habitual, a correr, casi sin tempo para revisar a documentación. Ahora no día do pleno xa podíamos revisar, non? Entón preguntamos, por que se sigue facendo estas comisións que se podían facer con máis tempo a última hora e un pouco a correr, non? Sobre todo cando a información está de antes. A axuda xa se solicitou o 29 de xuño, non? É o que pon o expediente. O que necesita é unha adhesión para o 31 de xullo do pleno. Nos estamos a 27, entonces estamos en plazo. Cuestión, por que dende finais de xuño ata o 20 de xullo non se nos informou, nin comunicou, nin ninguna información sobre esta línea de axudas ou sobre esta adhesión, non? Non hubo ninguna información hasta esa comisión urxente. O 40% do orzamento é unha subvención pequena, como dice Joan Carlos, non de 4.000, bueno, son 4.000 euros, un proxecto de 4.000 euros, o 40% 1.600 pon o Concello, o resto o poría Ministerio de Servicios Sociais e a FEM, non? Nos preguntamos se
Justamente a administración, como se apuntaba antes, autonómica ou central, que ten competencias nestes eidos, non debería asumir o 100% deste tipo de actuacións. Tendo en conta que, como dicía o señor Fojo antes, básicamente labores de promover, potenciar, está ben, a mellor hai que incidir tamén en actuar, non? Que sería o mellor moi interesante. Entonces, o 26 de xuño temos notificación de que lle chega unha proposta a concelleira, un correo dunha empresa de que hai unha posible subvención de cidades saudables. O 27 de xuño ás 12:25 avísase a coordinadora de servizos sociais con outro correo en que estudia a liña de axudas. En 2 minutos despois xa se encarga directamente de que esa empresa asuma ese proxecto. E o 29 de xuño se remite a solicitude da subvención. Esa información que estaba no expediente, tamén para que os veciños contextualicen. Supoñemos que sería por isto é unha estrategia que se leva tempo. En maio parece que xa estaban as axudas, non sei como se informou a Concellería, e nos preguntamos tamén como se seleccionou a empresa para realizar o proxecto. Tamén no cronograma pon unha cuestión que no cronograma que aparece na documentación do Pleno en que o acordo do Pleno pon unha temporalización de outubro. Non sei se é un erro, esa é outra pregunta que facemos, se é un erro ou se había marxen para ainda hasta outubro. Pone na documentación. Tamén hai 4.000 euros, non é unha gran cantidad, pero son uns cartos públicos, dos cales na documentación aparecen que 2.000 euros o 50% en outros, como en descripción do que se vai facer outros. Non sabemos exactamente que se vai facer con esos 2.000 euros, non aparece nesa información. Preguntamos en que se vai gastar esa metade do orzamento do programa. Tamén nos preguntamos, é unha promoción da saúde e prevención, é unha cuestión de sanidade. O Concello de Rondela ten unha concellería de sanidade, que dirixe o concelleiro Miguel Ángel. Entonces, porque se vai para servicios sociais en vez de ir hacia a sanidade. E, por último, fálase de que vai haber unha persoa coordinadora da implementación da estrategia e queríamos saber quen sería esa persoa. Nada máis, gracias. Señora Rivas, ten a palabra. Boas noites. Como sempre, o Partido Popular, como decía na comisión, señora Moedo, vamos correndo a prisa e sempre no último momento, no último intre. Dende maio ou antes, porque en maio salía o prazo, vostedes sabían desta estrategia e desta promoción da saúde, e como sempre esperamos a xuño, o último momento, e agora o 31 de xullo remata o plazo e temos que traelo correndo e a prisa aquí ao pleno de Redondela para que se aprobe. Claro, pero ese xa non é o problema, non creo que ese é un hábito voso do Partido Popular, como levades demostrando todos estes 6 anos, e como acabas de demostrar fai pouco, con todos os puntos que levamos hoxe no orden do día. Pero o tema é que sí, que no papel queda moi ben, estrategia de promoción da saúde e prevención no sistema nacional, como maioría de estrategias e de convenios que se levan aprobando neste pleno dende que vostedes estades gobernando. E se quere, lle nombro, porque de verdad que hai que recordarlo e lembralo, porque como se aproban en pleno e despois non se fan, é bo que a xente, os cidadáns, os veciños de Redondela, sepan o que pasa. Por exemplo, lle dou 2 exemplos. A Cidade Amigas da Infancia, a Cidade Amigos dos Nenos, a última aprobamos fai 3 meses, pero a outra fai máis de ano e medio. Máis de ano e medio. E por que aproban vostedes estos convenios, estos proxectos que son moi interesantes, porque son moi interesantes, para quedar ben, o voso é quedar ben, pero logo a verdade é que os feitos non o fan. Non o fan, porque da UNICEF, ou sei, de primeira man, non han feito nada. Está a UNICEF esperando a que chamen e a ver se de verdad o que queren contratar ahora unha empresa para que leve tamén o de UNICEF. Eso é a maneira de xestionar e de traballar o Partido Popular. Eso hai que deixarlo claro aquí aos veciños. Ese é o xeito de traballar do Partido Popular. E co da Cidade dos Nenos, que é de Tonucci para a discapacidade, diversidade, e para que os nenos, toda a población, non só son nenos. Se hai unha cidade de nenos, hai cidade para toda a población. Non van facer nada. Papel.
O papel moi bonito. Ir ás charlas, ir ás tal, e nada máis, xa está. O Concello de Redondela se aderiu. Que ben, que bonito. Queda na prensa, queda nos panfletos, queda todo estupendo. Por certo, dos cartos tamén podemos falar. 1.600 euros que gastarán en panfletos. Como os que fan vostedes co Partido Popular para os 2 anos de goberno que fixeron, non? Esas mentiras que poñen nesas revistas que siga gastan cartos, máis de 1.600, que nin lles chega para iso, nin lles chegou para iso. Eso é o xeito de gobernar e de facer o Partido Popular. Ese está cada día máis claro. Entón, de verdad que dende aquí, dende o Partido Socialista, de verdad esta vez, a ver se de verdad adelíndose a esta estrategia que eu creo que vai quedar en papel mollado, como queda con todo, panfletos, sí, repartirán, publicidade, pondrán na prensa, e punto, se acabou. Non va haber nada máis. Oxalá fixeran algo por a discapacidade, señora Amoedo, que é vostede a concelleira de Servicios Sociais. Oxalá, pero está empezando porque este Concello de Redondelas fora accesible. Está empezando por aí. Comenzando por aí, que levan 6 anos e non han feito nada. E as obras novas que fan, para nada, consultan vostede como concelleira de Servicios Sociais, como, por exemplo, unhas asociaciones de discapacidade, como pode ser Cogami. Algún proxecto de que se leva aquí si, non poña así, señora Moedo, pero eso é papel, vostedes non o fan. Algún dos proxectos que levan o consultan para que sea accesible e pode ser nada. Non fan nada. Nada. Esa é a maneira de gobernar e de traballar do Partido Popular. Entón, do Partido Socialista, sí, volvemos a repetir, sí, pues apruebe a estrategia, oxalá que lle vaya moi ben, que sea efectiva, sobre todo para a infancia, para a terceira idade, volvemos ao tema das competencias, lóxicamente. Señora Moedo sabe perfectamente que as competencias a ten Sanidade, en este caso, Xunta de Galicia, isto é así, pero bueno, que está moi ben, que teñan esa iniciativa, que pasou, se enteraron así de casualidade e dixeron, ui, que ven unha subvención, vamos a pillala, e quedamos moi ben. Pois oxalá non sea papel mollado e fagan algo máis. De verdade, do Partido Socialista, por agora nada máis. Gracias. Gracias, alcalde. Bueno, o señor Fojo, generalista, propagandista, panfletillos. O señor González non lle di nada porque vostede lee. A min sí, molestalle que eu lea. Mire, non son panfletillos. É dicir, hai que comenzar por algo. Entón, penso que unha das cuestións importantes é que a xente saiba a través dos folletos onde se dá unha información cales son os bons hábitos saudables para mellorar a súa calidade de vida e para mellorar o seu día a día. Entón, non son panfletillos nin cuestións propagandísticas, é para dar coñecemento á xente de cales son esos bons hábitos de vida. Entón, me gustaría que tratase con respeto algo que van a usar os veciños e veciñas de Redondela e que, ademais, evidentemente, para eles vai a ter unha importancia. Mire, o señor González lle vou a decir que non sei por que lles molesta tanto, que unha cuestión que boa, di a señora Rivas, sei que pasou por aí, chium! Non, é que, como sempre, cando vemos que hai algún tipo de subvención a que este Concello pode facer propostas, o fai para ver se logo é interesante para o noso Concello, leválas a cabo. E penso que é unha boa forma de xestión e de optimizar os recursos dos cidadáns de Redondela. Non sei que tanto lle molesta. O que pasa que o que lle molesta é que se faga. Esa é a realidade. Lle molesta que se faga. Querría vostede traer unha pregunta ao pleno de por que non nos adherimos a este convenio. A mellor é o que vostede quería facer. E a realidade é que sempre buscan o punto negativo de algo positivo, de algo que para que os nosos veciños e veciñas teñan unha estrategia e poidamos mostrarlles como facer a súa vida mellor, lles molesta. É curioso isto. E decirlle ao señor Covelo, bueno, non é tan complicado, é dicir, sabemos que hai esta posibilidade, nos dá tempo, non sei por que temos que pedir as subvencións con 20 días de antelación. Non sei onde está o problema niso, non sei onde ve vostede. A realidade é que nos creemos que adherirnos a este programa é bo para os redondeláns. Creemos que para unha vez que a administración é rápida, funciona ben, faise a comunicación, faise o traballo e non hai ningún problema. Non sei por que temos problema en que isto se faga así. Que efectivamente, e iso pido disculpas, non tiña que ser nunha comisión extraordinaria e nunha ordinaria, efectivamente, pero é verdad que me colleu unha semana que eu estaba fora e non o fixe. É dicir, a cuestión é esa, non hai outra.
Non hai ninguna cuestión oscura, nin de non transparencia, non. E, de feito, está todo no expediente para que se poida ver. Non lle vin complicación ninguna, penso que algo bo para os redondeláns, e que non ten máis de onde rascar, é dicir, non ten máis cuestións. O señor González dicirlle que non sei que quere que lle convenza de algo que é bo para os redondeláns, pero, bueno, como vostede sempre vai a contracorriente, o que é bo para os redondeláns non o aproba, pois, bueno, non me sorprendería, vostede é así. É o seu xeito de decir como gobernaría vostede, ir a contracorriente en contra dos intereses dos redondeláns. Bueno, pois é a súa forma de gobernar, e logo nas urnas pois terá os resultados que teña, pero é o seu xeito, non vou entrar nel. E, dende logo, non é o noso. O noso é que se temos propostas boas que podemos traer para os veciños e veciñas e aínda por riba están subvencionados e aínda que non teñamos competencia, isto é ben de un marco de acordo de colaboración entre o Ministerio de Sanidade, Servicios Sociais e Igualdade do Partido Popular e a Federación Española de Municipios e Provincias, que creo que está presidida por o señor Abel Caballero, creo. Entón, bueno, pois, oye, hai un acordo, adirámonos a él, sexamos felices tratando de que os nosos veciños teñan uns bons hábitos saudables. Iso é o que propón este goberno, cousas en positivo e cousas para facer a vida máis agradable dos cidadáns. Non vexo onde está o inconvinte. É dicir, eu quero marcarme un goberno positivo, facer as cousas de xeito positivo, e se vostedes se queren sumar, estupendo, porque iso é do que se trata, de que fagamos cousas para os nosos veciños e veciñas. Nada máis, alcalde. Moitas gracias, señor Fojo. Señor González. Pois cando eu decía que isto era unha iniciativa dunha administración do Partido Popular e vostede fala de Abel Caballero, tanto ten. O sea, non me está aclarando absolutamente nada. A FEM, Abel Caballero e o Ministerio Partido Popular. Non sei que diferencias hai. Claro, e yo dixen cando falamos do tema da modificación, de incorporación de remanente e tal, non teñen proxecto, e vostede o acaba de certificar. Unha subvención que atopamos, vamos a collela, sin ningún criterio, collemos a subvención e despois a ver que pasa. Vostedes creen que iso é un goberno serio? De verdade? Vostede cree que é un goberno fiable para os veciños e veciñas de Redondela sin ter nada previo antes? Que foi o que fixeron na medida da promoción de hábitos saudables vostedes no goberno de Redondela nestos 6 anos? Dá risa para chorar, é para chorar, porque promocionan o uso do vehículo particular, acaran as bicicletas, non promocionan os routeiros saudables, non o tema o mercado de Redondela para consumo de produtos de calidade, pois vostedes votan todo en contra, votaron todo en contra sempre. Se dá conta que hai que tutelalos a vostedes, hai que ter conta do que fan. Entonces non creen neste tipo de proxectos. Bueno, hai unha subvención por aí, e para nós eso sí tamén é tirar cos cartos dos cidadáns, dos que pagan os seus impostos, e dos que non porque non teñen ingresos, sobre todo polas políticas do Partido Popular, non? Entonces, cando as cousas se van collendo con pinzas, como decía, co tema do asfaltado, de moitos camiños, pois non hai criterio, e iso tirar cos cartos. Vostedes teñen que ter un proxecto para Redondela, non o teñen, e cada vez que abren a boca é para certificar que non hai proxecto para Redondela, e esta é unha mostra, e non están pedindo, ou non están reivindicando, ou están exixindo que a Xunta de Galicia, que é quen ten máis competencias na área da saúde, pois que se implique tamén. Por que non fan esa proposta? E mire, ten vostede unha ocasión preciosa, dentro de pouco, para poñer en práctica o que cree vostede de hábitos saudables, que é no Entroido de verán. Espero que monte un quiosco con panfletos para repartir entre os cativos, os menores de idade, e vixiar que non se vendan bebidas alcohólicas aos menores de idade. Espero que vostede se poña do outro lado, xa que cree tanto neste tema, pois, bueno, ten unha oportunidade preciosa. Nada máis. Aquí non se pode aplaudir. Aquí, salvo en el momento que se acabe el debate y que se autorice excepcionalmente. Por favor. Señor Covelo, tiene la palabra. Señor, pues precisamente. Sí, si la propuesta ya... señor Reguera, si a propuesta esa está encima da mesa, o sea, señor, es por aplaudir, non é por outra cousa, é por aplaudir.
Señor Covelo. Sí. A ver, vamos a acabar. Ese tono que Señor isto parece Covelo, vamos. un patio de recreo É casi. que non vai a dar tempo. Señor Covelo. Perdón, sí, dende AER queremos aplaudir, igual que o fallo público, a proposta que Perfecto. fai e aplaudimos Sí, aquí. pero sí, aplaudir, verbalmente. Non estou intervindo, entonces aplaudo que sí, que Perfecto. é unha boa idea que no entroido de Bran pois, que se difundan hábitos saudables como acaban de indicar Xoan Carlos. Retomando a cuestión, e estes cartos, o mellor tamén se podían ir hacia aí. Respecto da Semana Mala, obviamente, cada un ten as súas cuestións, obviamente, seguimos considerando que é unha cuestión da Consellería de Sanidade e podría Miguel Ángel ter convocado e mandado información se o 29, o día 30, pois xa sei que son pesado e somos... é a miña principal característica. Vale a padecer durante bastante tempo, desgraciadamente. Entonces, podía o conselleiro Miguel Ángel convocar ou mandar información o día seguinte desta estrategia. Porque non tiñamos nin idea. Vale. Das preguntas que fixemos, ningunha. Despois, tamén nos preguntamos, obviamente, para unhas cousas aparecen cartos rapidamente, en 3 días, 26 un correo, 27, 28, 29 estaba presentada a subvención e xa con 4.000 euros que teñen que sair de tal. Temos problemas para unha traballadora de servicios sociais para as vacacións do Bran, lista de espera de 2 meses nos servicios sociais, parado a alfabetización. Cando hai urxencia, pois hai urxencia para este tipo de estrategias, pero o da día a día, o mellor tamén ten urxencia. Entonces aquí estará todo. Tamén, quen asume o traballo desta cuestión? Se é de sanidade e o cargamos en servicios sociais, carga os servicios sociais, máis traballo para a xente de servicios sociais que xa están ao tope? Pregunto. Por outro lado, como dixeron os compañeiros, pois hai outras actuacións tamén interesantes que non requiren urxencia para ustedes, non? A moción de pictogramas está aí, parada, esperando, cidades amigas de infancia, pasito a pasito, non? Despacito, cidades dos nenos, barreras arquitectónicas que hai que invertir aquí tal para solucionar, eso vai tal, pero en 3 días unha subvención para diante, moi ben. Non hai vontade. Entón, a cuestión é que non teñen vontade de avanzar en as cousas prioritarias. Esta é unha cousa interesante, está clarísimo. Pero hai que darlle prioridade a todas as cuestións que se plantean e, sobre todo, se están aprobadas no pleno. Porque os acordos plenarios están para cumplirse. Unha cuestión, tamén nos preguntamos se vai ser a concelleira, porque aquí se dice que vai non facer a empresa, de dinamizar a mesa sectorial, non? Como coordinación, que sería unha labor, non nos queda claro. Rematou o seu tempo. Rematou. Moitas gracias. Señora Rivas, ten a palabra. Como ve, señora Moedo, non sou a única que lle dá exemplos, pero que ainda hai máis, fíxase, mentras estaban falando, se me iba acordando máis exemplos aínda de cartos e de plans estratégicos que se aprobaron en estes anos que estades gobernando e que non vimos nada. Plan estratégico de xuventude, onde está? Se contratou unha empresa, eu non vin nada. Moi bonito, e fai máis, xa fai tempo, ano e medio ben. E onde está o plan estratégico de xuventude? E máis, podemos nombrar o de igualdade, ese é o millor. O plan de igualdade de aquí, do Concello de Redondela, de verdad, é o millor. Para poñelo de exemplo, cando vaya por aí cos concellos, vou a poñer de exemplo o plan de igualdade do Concello de Redondela, cos mandís. Ese é o plan de igualdade do Concello de Redondela, que se gastaron, pois sí, pode ser ben 1.600 euros en mandís. Esos son os plans que fan aquí o Partido Popular. E despois, claro, queren... Vostede está dicendo, señora Moeda, pero si é un plan moi bo, é un plan que queremos nos promocionar a saúde, se está estupendo, señora Moeda, como non vamos a decir que os veciños e veciñas de Redondela vostedes lle poden promover a saúde e os hábitos e que se podan cambiar, pero que facelo con feitos. Con feitos, señora Moedo, non con panfletos, con feitos. É que vostedes en 6 anos non fixeron feitos ningún.
E non só a proposta que fai o concelleiro señor González, que está moi ben, sí, o de Carnaval de Verán, moi ben, pero que xa eu fai 2 meses, en unha intervención que tuvimos de outro tema, ahora non me acordo que, dice que o Carnaval de Verano había moitísimas cosas que se poderían facer, de promoción de igualdade, e non se fai. Co tema de respetar o noso corpo e das mulleres e de todo o tema que está vendo nas festas e nos botellóns, e se fai algo dende o Concello de Redondela? Nada. Co tema do medio ambiente, outro tanto do mesmo, para reciclar, porque as rúas de Redondela co botellón é tremendo. É tremendo o que se promove en Redondela. O que se promove en Redondela co Carnaval é iso, botellón. E non dá beneficio para ninguén. Esos son os plans estratégicos e o que queredes facer vostedes con saudables e tal para o Concello de Redondela. Para os veciños e veciñas, fagano con feitos. E teñen moitos, non só o Carnaval, teñen moitísimos máis festas neste Concello que se fan e que vostedes non fan nada. E lle pode poñer exemplos de outros concellos que fan moitísimas cousas con tema de hábitos saudables, moitísimas. E o Concello de Redondela, como sempre, nada. Papel mollado, sí, aunque o diga é papel mollado, señora Amoedo. Así é como traballa. Espero, de verdad, agardamos no Partido Socialista que esta sea unha vez que nos teña que decir, señora Rivas, se ha confundido vostede. Oxalá mo teña que decir, señora Amoedo. Señora Amoedo, ten a palabra. Bueno, manteño mesmo, vostedes de algo positivo queren facer algo negativo. Teño un espírito optimista. Como teño un espírito optimista, vou dicir, mire, a Concellaría que eu dirixo é Benestar Social. Entón, o motivo de que isto se faga a través de Benestar Social é por iso, Benestar Social, vale? Que comprende máis cuestións que os servicios sociais. Entón, por iso, pensamos, e así o falamos nós, que o mellor era que se levara desde este área, porque ademais lle direi que dende o Departamento de Benestar Social é onde está todos os datos que precisamos sobre cuestións con persoas maiores, con nenos e con cuestións derivadas de persoas que están en exclusión social, que son unhas das persoas que máis problemáticas teñen en hábitos saudables. Entón, decirlle que é unha cuestión pensada, non unha cuestión de o facemos porque sí. É unha cuestión pensada. Señor González, o problema que ten vostede é que, insisto no mesmo, non ten vostede criterio. Nós sí o temos. Por eso creemos neste plan, por eso nos vamos a adherir e por eso temos un cronograma do que vamos a facer. Lle guste máis, lle guste menos a vostede, pero temos, mire, é que nós sí que apostamos por hábitos saudables está que por primeira vez, porque que o Entroido do Verán creo que ten cantos anos ten o Entroido de Verán? 20 anos, ben. Pois por primeira vez se van a premiar e priorizar na subasta as persoas que opten a barras sin alcohol. Fíxese vostede, señora Rivas, o que ten que vostede facer como deputada provincial é presumir do seu concello, que non o fai. Vostede o que fai é presumir da Deputación, que precisamente este Concello non nos axuda en nada. Cero. Esa é a realidade. E vostede o que tiña que presumir deste Concello, das iniciativas que aquí se fan e se levan a cabo. E a realidade é que vostede, como non se molesta en vir polo Concello, en preguntar, en ver, en saber, en falar cos concelleiros, porque como vostede como deputada só pode falar co alcaldes, pois é onde ten vostede o problema. Ese é o seu problema, que vostede non está cerca da cidadanía. Nós sí. Nós sí, esa é a diferencia entre vostedes e nós é que nós sí estamos. Quédalle moito percorrido para que se dé conta vostede de que deputada, gracias a que concelleira deste Concello, a quen vostede representa, e vostede ten que defender os intereses dos redondeláns dentro da provincia, e o que vostede ten que facer é presumir de Concello, porque mire, ese plan tan maravilloso que vostedes fixeron para os festivais, se non chega a ser por este Concello, pola xestión deste Concello, non había
separativos no Festival Sin Sal. Moitas Iso xa gracias. yo digo eu. Vostede moito fotocol, pero a realidade é que quen tivo que facer a xestión para que os contenedores estivesen Moitas gracias. nese festival foi este Concello, non a Deputación, nin Carmela Silva, nin a Moitas señora gracias, Rivas, señora o Moedo. Concello de Redondela, Señora Moedo. o Concello de Redondela. Esa é a realidade. Entón, Moitas gracias. vostedes sí que son de panfletos, nós Señora non. Moedo. Esa é a Xa está. realidade. Señora Rivas, xa acabou. Señora Rivas, le llamo al orden por primera vez. Señora Rivas, vamos al turno de votación. Aprobado por unanimidad, ¿no? Perdón. ¿Votos a favor? A favor. A favor. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstencións? Xa está.